O xornalista, escritor e director xeral de El Progreso, José de Cora, é o pregoeiro do entroido lucense. Como apertura das festas, pronunciou o pregón no Salón de Plenos do Consistorio ante un atento público. Porque un pregón disfrazado de bando, e dí así. De orde da señora alcaldesa, doña Lara Méndez, da súa concelleira, doña Carmen Basadre, e do resto da corporación que na actualidade amaña os asuntos da bimilenaria cidade de Lugo, Faixe saber que veñen festas moi soadas nestas terras, as que todos chaman do entroido, antruejo, carnes tolendas ou carnaval, pois atinxen a carne e aos seus excesos. Tendo en conta que o principio xeral da física é aquel que di «Mira ben, Vicentiño, onde vas, non chegas tarde ou cobrarás», quere o Concello neste intre facer un pregón que se xabando para que a troula non remate en tragedia, ainda que sempre foi certo que o povo non presta atención ás autoridades e cada un goza do seu entroido como lle peta. É tempo de boteiros, botargas, birrias, cigarróns, charrúas, felos, generales, guirrios, jurramanchos, madamitas, mecos, mirrios, murrieiros, sidros, tafarróns, troiteiros, osos, peliqueiros, pantallas, vergalleiros, volantes, zamarreiros, zangarróns, zarromacos e zarróns por non seguir. Moita bichería xunta. Son festas ao diaño, ao que tamén se lle quere desbotar. Festas do profano para a posterior exaltación do sacro, porque un sen o outro non ten sentido. Como non o ten decir que unha cousa secou, se nunca antes estivo mollada. Pero tamén son celebracións para soterrar o inverno, para que rematen as baixas temperaturas e con elas marchen as frieiras, as gripes e outros padecementos. E aproveitando que estamos aquí, de parte do señor Pelúdez, faise saber que se alguén quere sair disfrazado co seu traxe de pana, o seu chapeu, que yo mande dicir sin ningún problema. E máis aínda, saiban que o Pelúdez está disposta, está disposto a prestarlles tamén a Filomena para facer a parella completa. Todo de balde e sen obriga ninguna de ter que devolverla. Feliz entroido, teñan todos vostedes. Así arrinca un entroido cargado de animación. De feito, durante o pregón xa se palpaba o ambiente festivo na actitude e na vestimenta de algúns asistentes.